Acabamos de facer unha visita aquí ao IES Canido en Ferrol, e agradezo moitísimo o profesorado que nos acompañara pois neste pequeno momento que coincide co recreo dos alumnos, pois para comprobar que unha medida que empezamos hai xa unha década e que no ano 24 tomamos o paso definitivo e pioneiro en España de suprimir o uso dos móviles durante a xornada escolar, pois que ao final ten un efecto positivo. Sirve para recuperar a convivencia, sirve para que os alumnos e alumnas interactúen entre eles, recuperen maneiras de relacionarse que ás veces as novas tecnoloxías que nos fan pecharnos demasiado en nós mesmos e non prestarlle moita atención ao que temos alá, pois todo iso creo que acabamos de comprobar vendo como fan moitas actividades de lecer, preparando un magosto, deporte, en clases donde interactúan cos profesores. Creo que ese é o camiño. As novas tecnoloxías teñen moita utilidade, por suposto, a hora de todo o que ten que ver co ensino, pero é certo que hai que utilizalas con sentidiño e prescindir durante a xornada escolar dos teléfonos móviles é unha medida que a día de hoxe está de acordo pois casi todo o mundo. As últimas enquisas nos din que 85% dos pais e nais e máis do 80% do profesorado están de acordo nesa medida que tomou a Xunta de Galicia de non utilización do móvil durante a xornada escolar. Hai tempo durante o día, por suposto que son moi útiles, pero por suposto que a convivencia e a relación entre todos nós ese é o primeiro e moito máis na idade escolar.